Os socialistas de Chantada criticaron novamente no seu resumo do pleno, tal e como lles adiantáramos, a práctica de someter a aprobación recoñecementos para pagar facturas fora de exercicio por parte do goberno local. Escoitaba onte o alcalde dicindo que era preciso este xeito de actuar. Nos non compartimos esa visión, evidentemente. O que se me extrañou é que non dixera que eses recoñecementos, parte deles, veñen reparados por parte da intervención. Entón, el escúdase en que é preciso facer estes recoñecementos para o funcionamento do Concello, pero eu coido que non pode existir ninguna excusa para actuar a marxe da legalidade, porque os informes son verdadeiramente demoledores. Fálase dun abuso constante do contrato menor, fálase de que non se quitan a licitación os contratos, de que non se estudian tres ofertas, dise que hai contratos para os que non existe unha partida orzamentaria e, polo tanto, nos consideramos da máxima gravidade esta situación. Incluso a propia Secretaría Municipal deixaba claro os riscos que conleva actuar deste xeito na comisión informativa. O peor de todo isto é que nos non vemos un interese en mellorar o procedemento e que seguimos, se seguimos así, se seguimos coa mesma tipo de actuación, imos estar constantemente enfrontándonos a reparos e atraendo o levantamento dos mesmos a pleno. E este grupo municipal, dende logo, non vai a levantar os reparos que pon a intervención en ningún caso.